Vai alá, que pensas ti? Que penso eu? É tumba que dá yeta, é cual pim pam, é dallín outra volta, é volta que dá lle vai, é nun tris tres plis plas, é punto, é coma. Pois estamos aquí no restaurante, ou igual restaurante, como se di en Vigo, en moitos sitios do Berbés, no restaurante O Turista, mítico desta zona, e imos mirar o que é, vamos, unha tarde normal, botando a partida e falar un pouco cos paisanos. Vamos alá, entón. Como vai a cousa, como vai a partida lá? A partida vai un pouco fastidiada, porque nos están machacando. Cuidado aí, non lle graves as cartas, que senón é... Un resbalón. Canto tempo levan vindo aquí ao turista? Xa moito tempo, moito. Sí. Xa choveu logo. Choveu, fixo sol. Bueno, nos falamos como o que temos o bilingüe este do carallo, que sabemos que falamos. No, eso aquí estamos acostumbrados, normalmente, o que primeiro que empezamos a falar o castelán, pero vamos, somos todos galegos. Pero para que non sei falar, como hai que falar? Falar o galego ten unha súa gramática, ten as súas cousas, e hai que... Como todos os idiomas, saber o correcto, é difícil que o falen. Toma Manolo, toma. Que o falen. Pero correcto non se fala ningún idioma, non? Por eso digo que correcto ningún idioma. Claro. Entonces, oye... De feito, cantas palabras de inglés meten en castellano, non? Canto... De feito, O castellano ten centos de palabras galegas. Como dicía de punta de mi abuela, esa posabido. Xa non son as mesmas. E desta última vez para acá, desde hai pouco, volvestes a falar o gallego, a recuperalo. Sí, falamos, chapurreamos. Bueno, me está ben falado. Ben falado hai que... Hombre, claro, o galego... E os ondos que pensa que o galego ben falado é este, o que falades vos. A nova que lle gusta o botellón, o resto lle parece. A nova é distinta, xa vai con... Hai de todo. Xa levan outras ideas, eu que sei. Pois e onde está? Pero falan o galego, Tamén non falan, non? Sí, tamén non fala. Juventud sí habla, No, además tamén lle gusta o galego, o sea que... Eles non queren perdelo tampouco, por suposto. O meu fillo fala en castelán. Castellano. Ahora, o galego lle gusta, por suposto, é sabio. Quero dicir que normalmente falan en castelán. O meu fala inglés e outro francés. Sí, Fala español pero... Ya, eso non se pode. Hombre, Eso non se pode perder nunca. claro, se se vai deixando, se a xuventud... Se pode perder por un motivo. Se proíben nas cousas públicas falar o galego, entonces aí é onde se pode ir perdendo a purización do galego. Daquela maneira, boa ou mala, pero entonces se o proíben. Igual que isto ahora dos exámenes non sei que, exámenes non sei canto, que tal, que eso non pode ser. Eu vou a unha cousa pública e digo, eu quero unha fe de vida de miña nai. Non, se me dice en castelán, usted non. Claro. Tengo que reventarme, digo, non, eu falo o que falo. Ahora, se van prohibindo, entonces, é lógico. Eso vai ao goberno, axuda, eso, si efectivamente xa empezan con a polémica e con eso de que bilingüe e tal, entón vai ser perdendo, claro. Os que mandan sabrán o que fan. Ainda que queiran sacar ou non son capaces. Non creo que... Nunca serán capaces. E por que din que non van ser capaces? Por que non? Porque están... Porque as raíces están aí. Está enraizado. As raíces, non? Está As raíces enraizado. están aí, pero O galego non se pode quitar, coño. que sea un impositor de arriba de Madrid me parece, o admito, pero que sea un galego o que non queras joder. Vamos a ver, os vascos, Se non saben, hijo de... eu Sabrán o que fan, porque eles son os estuve que... con vascos, con 45 vascos nun barco. O único que non era vasco era eu. E todos falaban o vascuence. Eu non sabía falar o vascuence, porque eso para falar iso mandaba un cacho. E cando chegaban a máquina, dixo, cando cheguen ustedes a máquina abaixo, aí mesmo me falan o castelán. Eles teñen a penulla deles, é esa.
e falan o castellano perfectamente igual que falan o vascuence. E non pasa nada. 2, 3 e 2 a 5. Gracias por Nada, facernos caso e por falar do tema da lingua. En absoluto, que faga falta. Outra vez que veña por aquí, a veces me jardar un sitio, traerei un aparello No, para... o sitio, si non morremos, si non morremos, estamos aquí. Eu, se queres comer unha dulcia de callocas co rabo na boca, só se invito eu, e vas uns vasos tintos. Como que me con yo? Moi agradecidos. Digo, ahora mismo. Dille aí que poña a cousa a ferver, a facer a ferver. Que non te vas a comer un queijo tan rico como aquel. Que peixe.